bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité juvenil masculino menos de 36 kilos. Bos días, chicos. Hola. Bos días. Hola. Bueno, primeiro darvos a noraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Mallella nunha fraga de Siján. Chámome Bantián Belucalo e son do Karate do Carballo. Yo soy Diego Rodríguez Cuertes y soy del SFC Teo. Bueno, chicos, para vos conseguiros esta medalla foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Sí, porque éramos 3. A ver, sempre estás intentando conseguir a medalla, pero como éramos 3, xa íbamos a levar cada unha medalla. Yo, la verdad, no me lo esperaba. E como vos sentichedes durante os combates? Credes que foi moi complicado pasar as rondas ou non houbo moita competencia? Bueno, non pasei rondas, pero foi complicado. Eu creo que cando xa vas competindo con xente que xa conoces, costache un pouco máis estar na túa zona de confort combatindo. Eu, a verdade, estuve bastante tranquilo. Genial, chicos, pois a quen lle queres dedicar esta medalla? A miña familia e ao meu club. Ao meu club, a miña familia e os meus amigos do cole. A mi club e a mi familia. Moi ben, chicos, pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista e noraboa de novo. Grazas. Hasta outra. Gracias. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité juvenil masculino menos de 36 kilos en iniciación. Moi bos días, chicos. Hola. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos dous por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Soy Ángel Quiñoladra y vengo del Club Karate Galaico, de Lugo. Yo soy Alex Carreiras Rodríguez y vengo de la Escuela de Karate LN. Bueno, chicos, para conseguir estas medallas, contádenos, cantas horas lle dedicades a facer karate a semana? Yo le dedico 1 hora los lunes, miércoles y viernes. 1 hora martes, jueves y viernes. Polo que vemos, hai moita dedicación detrás destas medallas. E como vos sentiches durante os combates de hoxe? Credes que foi moi difícil pasar as rondas? Fue normal, yo cuando lo vi desprevenido pues golpeaba. Non foi moi difícil porque tamén foi que só tuvimos un combate que foi a final xa. Claro, por suposto, éramos pouquiños hoxe. Bueno, chicos, a quen lle dedicamos esta medalla? A mi padre, yo. Yo a mi padre se la dedico. A mi familia, compañeros y profesores. Pois dende aquí, para todos eles, que seguro que nos están vendo dende casa. Moitísimas grazas, chicos, e noraboa de novo. Gracias. Grazas.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité juvenil masculino menos de 42 kilos avanzado. Moi bons días, chicos. Bos días. Hola. Boas. Bueno, primeiro darvos a enhorabuá a ustedes por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club pides? Fabio Rodríguez Rodríguez. Xoel Salpazos. Bruno Bermejo Roel. Bueno, chicos, para vos conseguir hoxe estas medallas foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Sorpresa. Sorpresa. Foi unha sorpresa, non mo esperaba. Chicos, e vos xa sois unhas caras bastante coñecidas por aquí nas nosas entrevistas. Contádenos, como facedes para estar sempre no podium? Pues con esfuerzo. Entrenar mucho. Entrenar moito. E como vos sentiches durante os combates de hoxe? Credes que foi moi complicado? Bastante. Sí. Sí. Sempre estamos aí con moita competencia, verdad? Bueno, chicos, pues a quen lle dedicamos estas medallas? A mis compañeros de mi clase y a mi familia. A mi familia, a mi club y a mi abuela. A mi club, a todos los senseis, a mis amigos y a mi madre. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo, chicos. Gracias. Nada. Gracias. Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité juvenil masculino menos de 42 kilos en iniciación. Moi bons días, chicos. Bos días. Bos días. Buenos días, hola. Bos días. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club pides? O meu nome é Pablo. Pois estou sin palabras por quedar así este podio. Moitas gracias por darme a oportunidade e moitas grazas. Eu chamome Gael e tamén estou sin palabras porque é a miña segunda medalla de plata. Eu chamome Pablo Seijas e, pues, non sei como fixen a primeira vez que fago comité e gano unha medalla de bronce, ni idea como, pero gracias a Rivadavia e a Karate Gallego. Eu chamome Adrián e non sei moi ben como conseguín a medalla de bronce, pero estou bastante alegre. Bueno, chicos, isto sí que é comezar con bon pé no mundo da competición, verdad? Sí, Supoño que estaredes contentos. claro. Entonces, para vos, conseguiros esta medalla foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Bueno, a ser a miña competición, a miña primeira competición de comité da temporada e da miña vida, non estaba demasiado esperado, pero fixen o mellor que puden e o que saiu saí. Eu competín contra el, é moi bo, e eu non me esperaba ganar plata. Xa somos dos que competimos contra el, eu non sabía que facer, acorralábame na esquina do campo e
bueno, conseguino porque, non sei, algo. Eh, É a miña terceira vez, eu competín contra Gael, que a verdade é que é moi bo. Genial, chicos, pois a quen lle queréis dedicar esta medalla? Eu dedico esta medalla ao meu entrenador Nico, a Abdón, o meu seu entrenador, a Pol que non pudo venir e a miña mãe e a miño pai por facer todo o posible. A miña familia, o meu entrenador, os meus amigos e, como non, o meu gato. Ao meu sensei, obviamente, gracias a vostede puden vir, aos meus pais, porque sempre me deron ánimos e, bueno, eso. A meu mestre, tamén a miña familia, pero sobre todo ao meu avó, que sempre é o que quere que faga deporte. Pois dende aquí, para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Moitísimas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa a todos de novo. Pois moitas grazas. Moitas grazas. Gracias. Grazas. Gracias a todos e a todas. Nesta ocasión tomámonos coas nosas medallistas na categoría de cata cadete femenino iniciación. Moi bons días, chicas. Bos días. Bos días. Buenos días. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Son Elena e veño do Xiján. Eu son Lucía e soy de Sisán. Eu chamo Nerea e veño do Riverstone. Bueno, chicas, o primeiro darvos a enhoraboa ás tres por conseguir estas medallas. Contádenos, para vos foi unha sorpresa conseguilas ou xa era o vosso obxectivo? Unha sorpresa. Para min unha sorpresa. Para min tamén porque foi a miña primeira medalla. Carai, pois enhoraboa. Gracias. Contádenos, das catas que fixechedes hoxe, cal credes que foi a que mellor vos saiu? Pinangodan. Eu creo que Pinangodan tamén. A Jean Godan. E de todas, cal diríades que é a vosa preferida? Pinangodan. Pinangodan tamén. Eu Jean Godan tamén. Que ben, pois deronvos a victoria. Bueno, chicas, pois a quen llevamos aí que esta medalla? Eu, meus amigos, a miña familia e a Lucía. Eu, pois, a Elena e as meus amiños e os monitores. Eu a toda a mi familia, aos meus amigos de karate e aos meus amigos da rúa. Pois dende aquí, para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo, chicas. Gracias. Gracias a ti. Moitas grazas.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de cata juvenil masculino en iniciación. Bos días, chicos. Bos días. Bos días. Bos días. Bueno, primeiro darvos a enhorabuá aos tres por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu son Xavier do Cedeira. Eu son Adrián. Eu chamome Gael. Bueno, chicos, para vos foi unha sorpresa conseguir estas medallas ou xa vos lo esperabades? Totalmente sorpresa. Sorpresa tamén. Non... Inesperada medalla de bronce. Todas as catas que fixeches durante estas rondas, cal credes que foi a que mellor vos saiu? Coso con xo. Que repetimos. Genjondan. A primeira, cando fixen Génidan. Bueno, pero seguro que para conseguir estas medallas fixechelas todas super ben, verdad? Supoño que sí. De vir a competir, cal é a parte que máis vos gusta de estar aquí no campeonato? Non sabería decir, gústame todo. Poder competir contra outras persoas. Pasar o rato e divertirme. Por suposto, sei que ao final aquí aprendemos un montón e pasámoslo super ben, verdad? Está claro. Sí. Bueno, chicos, se vos diríades que calquera persoa pode facer karate ou hai que ter algunhas características en concreto para practicar este deporte? No, coa motivación suficiente calquera podería. Digo mesmo. Hai que esforzarse, pero calquer persona pode. Genial, chicos. Pois a que lle vamos a dedicar esta medalla? A Juana Alberta. Ao meu avó. Ao meu entrenador, pero esta vez a miña nai en especial, porque é cando fago as catas que me din flexiona, Gael, flexiona, máis fuerte, explosividade. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitísimas gracias pola entrevista, chicos, e enhorabuá de novo. Gracias. Grazas. Grazas. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de cata juvenil masculino avanzado. Moi bos días, chicos. Bos días. Buenos días. Bos días. Bueno, primeiro darvos a enhorabuá a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu son Mateo da Nova Fraga de Siján. Nathan Barreda dos Riverstone. Diego Prada e do Riverstone. Bueno, chicos, para vos conseguir esta medalla era o vosso obxectivo do campeonato ou non vos lo esperabades? Eu non me lo esperaba. Era o meu obxectivo. Eu non me esperaba. Chicos, despois de xa levar tantas competicións facendo catas,
cal creedes que o voso truco para que vos salgan ben, para non por vos nerviosos? Non teño ningún truco. Eu, pois, o que salga. Non sei. Sinceramente non sei. Bueno, chicos sencillos, talento natural, poderíamos dicir. Bueno, chicos, de todas as catas que fixeches hoxe, cal credes que foi a que mellor vos saiu? Pinangola. Empi. Cancusó. Genial. Pois a que vamos a dedicar esta medalla? A miña familia e ao meu club. A miña nai, o meu pai, a miña familia e os meus entrenadores. A miña familia, a Nico e a Abdón. Pois dende aquí, para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo, chicos. Adeus. Gracias a ti. Gracias a ti e ata a próxima.
días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata xuvenil femenino avanzado. Moi bons días, chicas. Buenos días. Buenos días. Bos días. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa ás tres por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Chámome Aina Moral Castro e do club Riverstone. Me llamo Uxía y vengo de Escuela Deportiva Xiján. Chámome Teresa e son do Buxicai. Bueno, chicas, sempre vos temos aquí as nosas entrevistas recollendo medallas. Contádenos, como facedes para chegar ao éxito? Cales son os vosos trucos para sempre gañar nas competicións? Pues practicar y tener fe en mí. Entrenar mucho y confiar en ti. Practicar de forma seguida e confiar en mí. En este campeonato, de todas as catas que fixeches, cal credes que foi a que mellor vos saiu? Concurso. Chivana. John. Bueno, aquí cada unha coa súa arma, eh? Bueno, chicas, pois a que vamos a dedicaros esta medalla? Aos meus pais, ao meu irmá e a miña prima e aos meus amigos do club. Se dedico a mis padres, a Naila y a mi familia. Aos meus pais e ao meu club. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas, chicas, e enhoraboa de novo. Gracias e a ti. Gracias. Moitas grazas. Días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite masculino juvenil menos de 48 kilos avanzado. Hola, chicos. Hola. Bueno, primeiro, enhoraboa aos dous por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Me llamo Nicolás Félez y vengo del Club San Francisco Teo. Yo soy Nicolás Castro y también del Club San Francisco de Teo. Bueno, chicos, para vos conseguiros esta medalla foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Para mí fue una sorpresa porque siempre quedo podio, pero hace mucho que no quedo primero. Yo siempre me alegro de quedar podio y yo lo hice lo mejor que sé. E como vos encontraches nos combates deste campeonato? Credes que foi moi complicado pasar as rondas ou non houve moita competencia? Yo creo que este fue el campeonato que peor sorteo tuve, o más difícil, entonces sí. A mí me tocó contra un chico, el cual ya había peleado alguna vez con él y es muy bueno, quedó en la final, pero yo lo pasé pipa. Iso é importante disfrutar e, bueno, polo que vemos, aí hubo super ben aos dous, verdad? Sí. Bueno, chicos, pues a que vamos a dedicar esta medalla. Yo a mi padre, que es el que está haciendo allá fotos, que entreno con él, como con él, me lleva a los campeonatos, entonces, bueno, le quería dedicar una medalla importante y, bueno, esta para mí es bastante importante y se lo dedico a él. Y a Ruth, que es mi entrenadora y está conmigo para todo. Y es quien me llevó aquí, entonces... Pois dende aquí, para ese papi, para Luz, que seguro que nos están vendo os dous. Moitísimas gracias pola entrevista, chicos. Chao.
bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité juvenil masculino menos de 50 kilos avanzado. Hola chicos, moi bons días. Bos días. Hola. Bos días. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos tres por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? José Suárez García e de Buxicai. Pablo Buxicai. Borja Rafael y de Turbelenos. Bueno chicos, para conseguir esta medalla, como vos encontraches nos combates deste campeonato? Crees que foi moi complicado pasar as rondas? A ver, en el primero perdín e logo no segundo descalificaron ao contrincante. A ver, la primera fue fácil, el segundo no se presentó y la final la perdí. Y nada, yo muy bien, me sentí muy bien. Nada, estoy bien. Bueno, o importante é chegar ata aquí, verdad? Sí. E que foi o que máis vos gustou de viros aquí a competir? A emoción de competir no tatami. Igual. Gañar. Genial, chicos, pues a quen lle vamos a dedicar esta medalla? A meu entrenador e a miña familia. Ao meu entrenador. A mi padre y a mi familia y a mi club. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas chicos e enhoraboa de novo. Moitas grazas. Gracias. Gracias. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosas medallistas na categoría de comité juvenil femenino menos de 42 kilos avanzado. Moi bons días, chicas. Buenos días. Buenos días. Hola. Hola. Bueno, primeiro darvos a noraboa a todas por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu chamome Olivia e veño do San Francisco de Teo. Eu chamome María e veño do Xeján. Eu chamome Alma e veño do Club Karate LN. Eu chamome Teresa e veño do Buxicai. Bueno, chicas, para vos hoxe conseguir esta medalla foi unha sorpresa ou xa vos esperabades? Ya me lo esperaba. Para min foi unha sorpresa. Unha sorpresa. Unha sorpresa. E como vos atopachedes nos combates deste campeonato? Crees que foi moi complicado pasar as rondas? Sí, Algo sí. Sí. Un pouco. E bueno, o tema dos nervios como vamos controlando? Credes que ainda vos afectan un pouquiño antes de competir ou xa é algo que tedes totalmente controlado? yo lo tengo bastante bien controlado. Toda unha experta, poderíamos dicir. Sí. E por aquí? Depende do día, hai veces que depende. Eu tamén, depende do día. Depende do campeonato. Depende do día tamén. Bueno, chicas, pues a quen lle queres dedicar esta medalla? A meus pais e ao meu coach Simón. Pois a meus pais e miña irmá e ao club. Ao meu coach en Dubra. Ao meu club e á miña familia. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Chao. Gracias. Grazas. Grazas.
todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité juvenil masculino en iniciación. Moi bons días, chicos. Buenos días. Moi buenos días. Bueno, primeiro darvos a enhorabuena aos dous por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club pides? O meu nome é Daniel López e teño a medalla de prata. Eu son Bruno Barreiro e consegui medalla de bronce. Bueno, chicos, para vos conseguiros estas medallas foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Eu xa me lo esperaba, xa teño un pouco de experiencia, pero é unha ilusión teñerla. Bueno, eu no primeiro combate, como había bastante diferencia, pensei que non iba a conseguir nada, pero cando quedaba moi pouco conseguín barrino bueno, perdín, pero como pasou a final, conseguín o bronce. Aquí temos a emoción do comité, verdad? Ata o último momento nunca se sabe. A verdad que sí. E que é o que máis vos gusta de vir aquí a competir, chicos? Cal é a vosa parte preferida dos campeonatos? A miña parte preferida foi cando viño Michiño e estivimos pelexando un pouquiño, encantoume moito ese momento. A miña foi cando un compañeiro mío que é medianamente é un principiante, animalo, e cando ganou levamos unha alegría, e que ganou bronce en kata e plata en kumite. Genial, os vais estamos compañeiros, verdad? Para axudarnos sempre entre todos. Sí. Moi ben, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? Eu a miña compañeira Pastora, que axudoume moito a conseguila. Eu a toda a nosa clase, por entrenar tanto e apoiarnos tanto, e os meus pais que están ali gritando por mí cando ganei. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista, chicos, e enhorabuena de novo. Moitas gracias. Moitas grazas.
bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista na categoría de Comité Juvenil Femenino Avanzado, máis de 61 kilos. Moi bons días. Buenos días. Bueno, primeiro, enhoraboa por conseguir esta medalla. Muchas gracias. Contanos, cal é o teu nome e de que club vens? Margarita y vengo del Club Acai Río, de Negreira. Bueno, Margarita, para ti conseguiros esta medalla foi unha sorpresa ou xa o esperabas? Ya esperaba. Bueno, cumpridos objetivos entonces. E contanos, para chegar ata aquí, cantas horas lle dedicas semanalmente a facer karate? Normalmente 3 horas. 3 horas a la semana. A veces 4, 3. E como te atopaches nos combates deste campeonato? Crees que foi moi complicado pasar as rondas? Bueno, no. Estuvo ben. Non estabas moi nerviosa? Estabas tranquila? Estaba tranquila. Toda unha experta, poderíamos dicir. Bueno. Genial, pois a que lle queres dedicar esta medalla? Pues a mi padre, que cumple mañana, y a mi coach. Pois dende aquí, para ese papi, felicidades adiantadas, e para ese coach que seguro que nos están vendo. Moitísimas gracias pola entrevista e enhoraboa de novo. Gracias. Chao. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atomámonos coa nosa medallista de prata na categoría de Comité Juvenil Femenino Avanzado menos de 61 kilos. Moi bons días. Bos días. Bueno, primeiro, enhoraboa por conseguir esta medalla. Moitas grazas. Contanos, cal é o teu nome e de que club vens? Chámome Ariana e vengo do Club Xihan de Lugo. Bueno, Ariana, foi o teu objetivo para este campeonato conseguir esta medalla ou non o esperabas? Non sei, al fin e al cabo sempre hai moita competitividade, entón sempre hai, non sei, non o esperaba. Por suposto, ata o último momento nunca se sabe, verdad, o que pode pasar. E contanos, ti cantas horas lle dedicas semanalmente a facer karate? Aproximadamente 6 ou 7 horas semanalmente. Moitísimo esforzo detrás dos resultados, verdad? Sí. E cal é a tua parte preferida de vir aos campeonatos a competir? Estar coa xente porque sempre se pode mellorar. Por suposto. Ti crees que calquera persoa podería competir en karate? Ou é necesario ter unhas características en concreto para facelo? Eu creo que o necesario é a dedicación e o esforzo e xa está. Totalmente de acordo, Ariana. Pois nada, a que lle vamos a dedicar esta medalla? As miñas amigas de clase, sobre todo a miña compañeira de clase Alejandra, que é o seu cumpleaños hoxe. Pois dende aquí, para todas elas, moitísimas felicidades dende toda a federación. Gracias. Moitísimas gracias pola túa entrevista e enhoraboa de novo. Grazas. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de Comité Juvenil Femenino menos de 52 kilos en iniciación. Moi bons días, chicas. Hola. Bos días. Bos días. Hola. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa a todas por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu chamome Xiana Sánchez Martín e vengo do Gym Sport. Nerea Álvarez Ocampo, veño do Gym Sport. Eu sou María López García e veño do Xihan. Chloe Yáñez González e del Riverstone. Bueno, chicas, para vos conseguiros esta medalla foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Eu xa o sabía. É que solo éramos 4. A verdade é que non me esperaba. Medio sorpresa, medio... Medio, andamos aquí todas medio, ¿verdad?
E como vos encontraches nos combates deste campeonato? Credes que hubo moita competencia para pasar as rondas ou non foi moi complicado? No. Foi fácil. Sí que deportividade, pero non de moita rivalidade tampouco. Un nivel normal. Me lo pasé muy bien y no... Bien, todo. Iso é importante, pásalo ben é o máis importante. E contádenos, cal é a vosa parte preferida de vir a competir? Pásalo ben, os compañeros que están aí animándoche. Salir. Facer piña co equipo. Ver amigos, reencontrarse con amigos e subir ao podio. Por suposto, aquí pasamos todo super ben e aprendemos un montón en todos os campeonatos. Así que, bueno, a que lle vamos a dedicar esta medalla, chicas? A miña familia e os meus amigos. A miña familia, os meus amigos e máis a meu coach. A miña familia e o meu club. A mis padres, a mi hermana e a mi abuela. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Gracias. Grazas. Moitas grazas.